Vilariño Frío é un pequeno pobo situado no corazón da Ribeira Sacra e pertenece ao concello de Montederramo. Para min é o máis bonito, porque eu é onde nacín, onde pasei a miña nenez, que foi moi bonita e recordareina sempre. Ten unha ponte romana e hoxe en día ten moitas visitas, xa que se atopa en todos os folletos turísticos. E inda que a ponte está ben conservada, o camiño para chegar a ela hoxe está bastante estragado. Para a xente do pobo e para min ten moi bons recordos, porque cando éramos novos íamos lavar ali a roupa e pasábamos alá todo o día. Comíamos, bañábamos e facíamos ali as nosas festas. Íamos de moi boa gana para xuntarnos toda a pandilla. Vilariño era un pobo no que antes había moita xente, nenos, mozos e persoas maiores, que se reunían todos os domingos ao saír da misa, e agora cada vez que va menos xente, e a que hai maioritariamente é anciá. Dá pena pensar que antes había 2 escolas e agora só hai 3 nenos para ir ao colexio. De toda a miña familia, son a única que nacín en Vilariño fai 69 anos disso. A miña casa está situada no centro do pobo, que era onde se facía a festa patronal. A miña familia tiña unha tenda, por iso, miña irmá e eu tiñamos que botar unha man nela, porque había moita xente, pero aproveitábamos calquer intre para ir a bailar coas amigas. Pola mañá saía a procesión, que pasaba por diante da miña casa. Sempre había moita xente, porque había invitados, familiares e amigos. Acórdome de que a miña irmá traía as súas amigas e eu as miñas. Agora doume conta da paciencia que tiñan os nosos pais. Como a miña irmá e eu levábamos 5 anos, cada unha tiña as súas amigas. Sempre aproveitábamos as festas para sacar algunha foto. Na miña adolescencia tuve unha pandilla de amigas moi boas. Éramos unhas nenas moi xoguetonas e de mozas tamén o pasábamos moi ben. Os domingos saíamos de paseo pola estrada xeral, xa que non había tantos coches como hai hoxe. Era a nosa diversión. Ás veces viñan mozos de outros povos e divertíamonos moito. Entón non había discotecas, pero nós facíamos baile con algún tocadiscos, ou ainda que fora sin música, gustábanos moito bailar. Que bons tempos aqueles. Recordo con moita alegría todas as festas e feiras que había por aqueles tempos. A festa de San Vítor en Seoane era unha celebración moi bonita, era de merendas. Nós íamos moitas veces cos nosos pais. Ao terminar de comer sempre había troula, había burros e xogábamos con eles. Cada 15 de agosto pasámoslo en Reza, onde se celebra unha festa moi divertida, e merendábamos xunto ao río. Tamén pasei moitos veráns na praia, en Vigo, Sanxenxo ou Sabarís, que é onde sigo indo hoxe en día, cada vez me gusta máis. Tamén fun moitas veces ao Santuario dos Milagres. Unhas veces íamos en coche, pero a maioría das ocasións íamos andando. E pasábamoslo moi ben polo camiño. A día de hoxe, pola novena, no mes de setembro, ainda me achego. Cando veo unha curmá miña de México a pasar unha temporada con nosco, alá polo 50 fomos á feira de Montederramo para ensiñarlla, xa que ía moita xente e ali comemos e pasamos todo o día. Por esa época tamén veo un sobrinho de miña nai de México que non coñecía e fíxolle moita ilusión. Tamén gardo moi bo recordo de cando veo a Virxen de Fátima polo pobo. Unha das que levaba os cordón do estandarte era a miña irmá e eu ese día estaba disfrazada de Xacinta. Ou de cando íamos a vendime á casa dunhos curmás a Ourense. Na casa dos meus avós en Loña do Monte facías a limpa do pan. A miña irmá e eu íbamos moitas veces a pasar longas temporadas con eles. Íamos de moi boa gana. Éramos as únicas netas que tiñan aquí, xa que as demais estaban en México. Aos 22 anos puxenme a traballar de caixeira nun supermercado en Ourense, que se chamaba Ciosa. E un dos xefes que tiñamos era entón o presidente do Club de Fútbol de Ourense. Con ese motivo, leváronnos a todos os da empresa a Coruña, que éramos uns 30 empregados.
Xogaba o Ourense contra o Deportivo da Coruña, un domingo, pero xa fomos desde o sábado e dormimos no Hotel Riazor. Comemos en Basteagueiros e fomos a visitar o Porto, a Torre de Hércules e varios sitios máis. Deronnos as entradas para ir ao fútbol, pero non fomos ningunha das mulleres. Eu era a primeira vez que visitaba Coruña, despois fun moitas veces máis, xa que me gustou moito, ademais, miña irmá viviu ali uns anos. Cando estuve en Ourense, tuve unha pandilla de amigas moi boas, e aínda hoxe nos relacionamos, a pesar de que unhas están casadas e outras non. Íamos á festa do Santiago á Ponte, levábamos a merenda e despois quedábamos ao baile. Non ata moi tarde, porque ao día seguinte tiñamos que traballar, pero aproveitamos todo o que podíamos. E ainda hoxe, cando nos xuntamos, contamos as nosas anécdotas e rímonos moito. Era unha amizade moi boa. Empecé contando esta historia de parte da miña vida falando da ponte romana e do pobo de Vilariño. E agora termino mencionando tamén o meu querido pobo e as grandes nevadas que caen no inverno, provocando unha estampa maravillosa ao ver todo coberto por un espeso manto branco. A min me encanta a neve, e cando era pequena facía bonecos de neve moi bonitos e acababa sempre xeada. A miña nai quentaba as mans cas súas fregándomas e meu pai decíame, pero filla, pero nunca se enfadaban. Isto é un pedaciño da miña vida, na que houbo altos e baixos como é normal, pero se me desen a escoller repetiría sin dúbida todas e cada unha das miñas vivencias.